o impas veraniego. Nos xa empezamos a ver as caras máis habituales. O Partido Popular de Galicia cree que todo o que sea seguir apoyando as políticas laborales de Zapatero inhabilita o Partido Socialista en Galicia para criticar a Xunta en materia de paro. O PSOE ataca a Feijó por o desempleo e, mentras, Zapatero apadriña un agosto cunha subida do paro do 1,53%, que é casi o doble da subida galega, e ao mesmo tempo está a esperas de unha folga xeral. Isto non ten sentido.